unha raposa sigue as pegadas dos roedores nunha gándara galega, entre néboas e chubascos, aínda que non rexeita ningunha lesma ou caracol que se lle poña diante do fociño. A raposa é omnívora, aliméntase de insectos, ovos de aves, galiñas e outras aves medianas, crías de varios mamíferos ou incluso lebres. É habitual velas comendo refugallos de orixe humana, aínda que nas poboacións naturais aliméntase principalmente de ratos e outros pequenos mamíferos no norte ou coellos no sur. Bagas e froitas son parte esencial da súa dieta en estacións favorables.